Ola. Hoxe erguinme especialmente cabreado, moi enfadado. Teño un morro como daqui a mañá. Levantei-me ás 6 da mañá porque non podía dormir desde había un bon momento. Diredes vós, por que estás tan cabreado? Cal é o motivo? Se estás nunha praia excelente, disfrutando dunhas vacacións ben merecidas, pois non debías de estar cabreado, debías de estar todo contento, saltar de vida. É a verdade, tendes razón, debía de estar todo contento, todo alegre, porque disfrutando deste espacio que hai aquí, pois isto é, vaume para o corazón, é verdade. Agora ben, na vida, aunque nos mellores momentos hai cousas que pasan que che apretan o corazón. E onte estiven vendo un parque de animais africanos aquí na zona que ten moitas hectáreas de espacio e ten os animais en semi-liberdade, ou seja, hai unha alambrada todo alrededor do parque, pero dentro os animais están en liberdade, son animais salvaxes. Había leóns como bois, había hipopótamos, cebras, había xirafas, había destas galiñas grandes, avestruces, había de todo. E resulta que podías ir co teu coche polo medio do parque, por unhas pistas que había, e cada 10 ou 15 metros, cada, digamos, pequeno espacio, había uns grandes carteles con unha señal de peligro, donde decían que pola túa seguridade, e poñeron moitos idiomas, que pola túa seguridade non abriras nin a fiestra, nin abriras as portas, nin saliras do coche, porque era extremamente peligroso. Moi ben, as razóns son evidentes, habendo leóns, habendo hienas, habendo animais deste tipo, é moi peligroso, aunque están ben mantidos, nunca se sabe. Un león pode interpretar un xesto, interpretar calquera cousa por unha agresión e pode vir a agredir el mesmo. Bom, que pasou? Que diante de min había un coche con 3 ou 4 nenos e con 2 adultos que eran uns miserables, que eran uns inconscientes, que merecían unha malleira, a ben ser, que deixaban as fiestas abertas do coche para que os neniños, os pobriños, os ben queridos, puderan filmar sin o problema do cristal do coche, non? Incluso unha nena saiu medio corpo por riba, polo teito corredizo, a filmar, porque tiña que coller ben a toma, non? Porque pensan que eses animales son de dibuxos animados, o Roi León, todo ese, o Rei León e todo eso, non? E resulta que eu estaba cabreadísimo, porque se a poner en peligro a toda a familia. E despois, ao chegar a casa, mirei uns vídeos sobre os safaris en África e vin un reportaxe que me fixo sobresaltar na cama, que era un safari en África onde había un bus que levaba xente e houve un neno que saiu do bus. Inmediatamente viñeron unhas leonas, botáronse arriba do neno e poñeronse a devoralo. A devoralo non, pero a mordelo e arrancar-lhe os nenos. Entón o pai estaba dentro do bus, o primeiro reflexo é de ir sacar o neno ás leonas. E os guardiáns tremaron dele e ele viu como devoraban o seu neno e que o levaron, porque os guardiáns dixeronlle non salas porque te van matar a ti tamén. E non sirve de nada, o neno non vai salir, está morto. Isto é moi duro, é moi duro. Isto mesmo eu contando agora, apretame o peito, apretame o corazón. Depois resulta que vin outro reportaxe sobre eses zombies, eses mortos viventes, porque non poden ser seres humanos vivos, que foron a Torre Pacheco, alá a mallar nos inmigrantes, que son os mesmos que matan na Coruña un homosexual, son os mesmos que van violar as mulleres de San Fermín, e que a justicia é moi magnánime con eles. Ese creo que é un dos problemas. Entón, por que eu poño esas cousas en común? Por que eu xunto ese acto dos coches que deixan as fiestas abertas cara aos leóns con este tipo de alimañas?
Este tipo de Alemanias, que son os seguidores de partidos como o PP e Vox, que cubren e blanquean o fascismo, eu quero lhes decir que esa xente non hai que deixala entrar, hai que cerrarlle portas e fiestas. Non hai que deixalos entrar, hai que poner un alambrado de redor para proteger a población. Porque estes tipos, esta clase de seres, que non se poden chamar humanos, porque o humano ten unhas calidades que contan para ser humano, non? Para ter máis humanidade ou menos. Esta xente carece de toda a humanidade. Entón, eu non podo consentir que se blanquee este tipo de xente diante de mí. Porque eu, como eterno emigrante, sei o que é a discriminación. Como marido dunha muller que traballou clandestina, porque tuvo que traballar clandestina para ganar a súa vida, para mandarlle un pouquinho cartos para o noso neno. Para vivir simplemente banda de macacos mal criados, que desmallar na xente, mallades aos emigrantes, mallades aos homosexuales, mallades ás mulleres violadas, negades a violencia de xénero. Eu ben sei que as leis hai que discutilas, eu ben sei que todo ten un límite na vida. O que non se pode é facer atos de barbarie. E, sobre todo, os que os blanquean. Non esqueçades que no 36, cando a República premiaba aos generales golpistas que depois lle deron un golpe de Estado e mataron miles de españoles facendo unha guerra civil, deronlle medallas porque foron como o cateto de Franco, que era un cateto, non era ningún home magnífico que descullía a pistola e salía a disparar cos soldados. Eso é mentira, son milongas. Franco era un cobarde, un asesino, un criminal, un ladrón. É un fascista, claro, evidentemente, que aproveitou de que en Europa había unha corriente fascista para montar o circo que ele montou. Non esquecedes tampouco que a Alemanha, despois da Segunda Guerra Mundial, onde as levou o cateto de Hitler, cos seus discursos de merda, dicindo que os alemáns eran superiores, convertiu a Alemanha num bacastel. E cando acabou a Segunda Guerra Mundial, os rusos, os ingleses, os franceses, hasta os moros, todo o mundo foi violar nas alemanas. Dice, contas, pero claro, isso non se di moito nas redes sociais, non importa, a prensa non quere fomentar o odio, non é verdade? Pois mira, parece ser que depois da Segunda Guerra Mundial, a máis da mitad da población que naciu era fillos de rusos, sobre todo rusos, ingleses, franceses, etc. Tropas de que viñeron a ocupar a Alemanha desde que estaba destrozada. Así que non lle deades tanto mérito aos fascistas que non levantaron nada, fundiron na miseria, masacraron, inundaron os campos de España de sangre e os campos de Europa. Así que eu non estou de acordo. Como digo, como eterno emigrante, eu non podo darlle a benvenida a eso. Non podo estar de acordo. E todos os que estades de acordo son os piores que eles. Mandade para os 8 millóns que vos promete de deportar se ganan, mandades as vosas nenas de 15 anos con unhas uñas así, que nunca fregaron un plato, e os vosos fillos tampouco, nunca fregaron un plato, están deitados no sofá, xogando con xogos desos onde matan toda clase de xente, que son moi valientes aí, mandádelos a reemplazar eses 8 millóns, a recoller cebolas nos campos de Andalucía, a 50 grados baixo cero, ou servir nun restaurante 12-13 horas por día na cociña fregando plato. Mandade os vosos nenos que están tan ben cuidadiños, que van ao peluquero e que ten eses cortes de pelo magníficos e que todo. Mandade os vosos nenos a ver se queren ir, ou ir de vós. Cos de vós, evidentemente. Así que o discurso de odio é o que trai as miserias humanas. E estamos indo cara a eso. Eu cando vexo rapaces portugueses que son obreiros, que están ás veces na miseria, na merda, por decir a cousa como son, é que se alegran dos bons resultados de Chega, que sepan eses rapaces que Chega, e Vox, e o Front, os fascistas franceses, e os italianos, cando chegan ao poder, ao primeiro que se atacan é aos traballadores, a quen lle perdonan os impostos, a quen lle perdonan as pagas, e aos ricachóns que os explotan. Así que eu estou cabreado, sí, señor, pero non quero amargar-vos o día. Non quero que vos esteades tampouco chorando por culpa das miñas palabras que vos chegan ao corazón, pobrinho. A de rir e ter alegría, non é verdade? Pois eso, ter alegría, mentes que están chegando ás vosas portas, abrirle as portas e a fiel, que é votar por esa xente.